que es súper importante porque al final vemos las noticias Sí. y vemos pues mujer asesinada, pero no vemos la cara que hay detrás de la noticia. Exacto. Y creo que es muy valiente que te hayas atrevido a exponerte y a contar tu historia, y sobre todo porque yo creo que baja un poco la polarización que hay en la sociedad, ¿no? Porque, ostras, empatizas con la historia de la persona, ¿no? El libro se titula 8 señales. Me comentabas que hay como 8 señales que pasaron antes de esas 8 puñaladas, ¿no? Exacto. Pasaron obviamente máis señales que 8. O que pasa é que o título vai referido porque na última señal recibín 8 puñaladas. Van salir máis de que 8 señales. Vai aparecer a primeira vez que me deixou tirada, a primeira vez que me deixou quedar mal diante da xente sin que a xente se dera conta, ou a primeira vez que me humilla diante da xente. A mellor había algunha persona que se daba conta, pero a maioría non. A primeira vez que me insultou, a primeira vez que me dixo que estaba gordísima, que non valía para nada, e non me deixaba comer casi, pois, pero cada vez estaba máis gorda e das máis asco. E a primeira vez que me dixo que no, me lié con aquella porque tú non sabes hacer nada.